Moi boas a todos e todas e moitas grazas por escoitar esta entrevista que no día de hoxe queremos manter co presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidro Hornillos, con quen falaremos sobre algúns dos aspectos máis importantes que marcan a xenda do atletismo galego e que desexamos poidan resultar do voso interese. Isidoro, moitas grazas por estes minutos. Gustaríanos comezar ca alusión obrigada de esa terrible pandemia que está a marcar a xenda social da nosa sociedade. Indudablemente a actualidade, como decía, sigue marcada por esta enorme crisis sen precedentes que a escala global nos está tocando vivir e que aínda se sigue con moita preocupación. En breve cumplirase un ano dende que se adotaron as primeiras medidas que desembocarían nese confinamiento, aínda que malia elo a actividade volvería ás pistas, retomando certa normalidade de campeonatos e controis, baixo eso sí, unhas duras medidas de, bueno, restriccións, unhas importantes medidas que cambian moito o que é a esencia da competición normal, como nos viñamos entendendo. Contanos un pouco, Isidoro, como valorarías o esforzo que se fixo por parte de todo o colectivo, de todo o tecido atlético para adaptarse a esas novas medidas? Moitas gracias a ti, Claudio, e encantado de estar aquí falando de atletismo. Un cordial saúdo, por suposto, a todas as persoas que estén presenciando esta grabación. Sen dúbida, o esforzo que se fixo durante os últimos meses, pero que aínda estáse facendo, é moi considerable. Este esforzo é o protagonizado por todo un colectivo que, por un lado, desexa voltar á normalidade das competicións, pero que tamén é consciente de que o virus sigue entre nós e que non se poden cometer erros nin tampouco correr máis da conta. Naide de nós podíamos sospeitar fai poucos anos da situación pola que estamos pasando, pero, bueno, un dos rasgos que acontece todos os días no deporte é a capacidade de adaptación que supón a base do adestramento. Non temos máis remedio que adaptarnos, en primeiro lugar asimilando o feito e despois, por suposto, reaccionando ante o mesmo. Coido que todos os estamentos, comenzando polos atletas, os clubes, adestradores e tamén xuíces, están tendo un comportamento moi responsable en xeral ante unhas circunstancias moi complicadas e tamén, por desgracia, moi dramáticas. O nivel de infectados e de mortos é moi preocupante e non podemos perder perspectiva deste feito. Creo que todos maduramos moito durante esta pandemia e mesmo temos cambiado en parte a nosa forma de pensar e tamén de ver a vida. Por fortuna, o deporte en xeral e o atletismo en particular se caracteriza por un espírito de loita. En este caso, a mellor forma de loitar é cumplindo estritamente as recomendacións sanitarias con responsabilidade, tamén con paciencia e mesmo sendo moi prudentes. Ante este panorama, dende a Federación Galega e dende o minuto 1, puxímonos a traballar para confeccionar un protocolo COVID, protocolo que tense que adaptar, como saben todas as persoas que nos están vendo nestes momentos, as disposicións legislativas dos diferentes decretos que publica de maneira periódica a Xunta de Galicia. Por elo creouse unha comisión, a Comisión COVID, que está integrada por 6 persoas, quixen que houbera unha, polo menos, de cada provincia galega. Está presidida por Lalo Gómez de Ourense e conta como vogais con David Ferrer de Pontevedra, Ángel Fidalgo tamén de Ourense, Guillermo Sandino da Coruña e Xuxo Vázquez de Lugo. Por suposto, tamén participa o secretario xeral e director técnico da Federación Galega, Carlos Castro. Poido acreditar, maila que algún non o sabe ou non son conscientes da gran cantidade de xuntanzas que fixeron e o moito traballo que desenvolveron e que siguen facendo. Todo isto, Claudio, permitiunos reiniciar a actividade atlética no mes de agosto con esa competición denominada a Volta do Atletismo Galego e disputada en Pontevedra nas pistas do Centro Galego de Tecnificación. Dende entón continuaron as competicións, fixemos campeonatos de Galicia, acudimos igualmente ás convocatorias da selección galega, organizamos jornadas de control e incluso tivemos unha despedida do ano cunha carreira
unha carreira popular celebrada en Ourense a San Silvestre, e antes lembrome que tamén celebramos coa Sociedade Gimnástica de Pontevedra a media maratón desa cidade. Pero despois de superar a actividade de aire libre quedaba pendente o reto de facelo na pista cuberta. Como saben todas as persoas que están escoitando esta grabación, pois o risco é moito maior sempre encuberto que no aire libre. E xa tivemos varias competicións no recinto de Exporense, nesa fantástica pista na que se disputarán nas vindeiras semanas varios campeonatos de Galicia dirixidos tanto ás categorías dos máis cativos como aos atletas das categorías máster. Quero igualmente recordar que cada competición que se quere organizar ou que se pretende organizar na actualidade tense que adaptar ás exixencias da Consellería de Sanidade e a Comisión COVID é o órgano establecido que debe velar polo seu total cumprimento. Sen a súa aprobación non se poden facer competicións atléticas oficiais en Galicia e, por suposto, tamén temos que contar cons permisos puntuais dos propios concellos, algúns reacios na actualidade a reactivar as competicións, en especial as que corresponden á ruta. É dicir que, grazas ao traballo da Comisión COVID e a actitude de máxima responsabilidade dos diferentes estamentos atléticos, hoxe podemos constatar que a Federación Galega é unha das 58 federacións deportivas galegas que máis actividade está a facer nesta situación tan complicada e tan difícil. Por todo elo, eu síntome como presidente da Federación moi orgulloso do comportamento de todos os estamentos e feliz de voltar á actividade, inda que sexa con estas limitacións.